poesía con todos vos aquí. Demostraron o vosso colexio, podes estar moi orgullosos. A mí gusta moito o cine, acompañarme con todos eses postres de cine que tenéis por aí, que todo este ano dedicado ao cine. É unha maravilla. Tendes unha biblioteca moi ben surtida, para que poderes aproveitar moi ben, que espero que pasedes bastante tempo ali. Sobre todo tedes un moi bo profesorado, polo que vexo, un moi bo alumnado, en fin, todos vos. Vin algún actor por aí, vin algún escritor, futuro escritor, vin algún futuro cineasta, así que, antes de nada, un aplauso para os vosos profesores e para vos. Nada, eu hai anos que ten un libriño que se chama Opción a Flores da Tarde. Este mesmo ano, do a casualidade, que ten un segundo libro, tamén de poemas, titulado Expansión, que vin que tendes ali na biblioteca, na vosa biblioteca. Pero hoxe prefería, como é un pouquiño largo, vou vos ler un poema, nada máis, pero que resume un pouquiño o que é este día en sí, porque este poema, veredes, normalmente os poemas titulanse ao principio, non? Todo o mundo, pois, os poemas que se titulan. Eu fiz unha cousa para non desvelar o que fala este poema. O título está contra o final. Logo, se alguén sabe cal pode ser, pois me dirá. E de que fala este poema? Así que, se prestades atención, e despois xa vos deixo, lemos estes versos que din así, vale? Son e están agochadas nas noites violentas que coroan o teu cabelo lavado de sábado noite baixo as camas do hospital que miran recelosas a cidade despertar mecánicamente. Están aí, agochadas nas solainas do atardecer, nas grandes avenidas de mil luces parpadeantes, nos ventres de marzo, síntoas, nótoas, cando saen serpenteando na túa perfecta boca e descorren polos luminosos coiteros ata chegar ao fondo do meu peito. Son, están, todas, coas súas perigosas vocais que na outra parte do planeta entre mil corpos amontónanse, suspirando derradeiramente consonante, baixos secos que anuncian o vencer. Son, están, e van, e voltan, e resoan dende os océanos máis profundos, soben como foguetes de feira agrícola ata perderse nos confins máis gonzanos do universo. Están, e soan, e berran nas tertulias literarias dos escritores, nos últimos anacos de luz dos amantes imperfectos, nas mañás soterradas das mulleres de tacóns, nas noites máis escuras dos séculos pasados, nas montañas olleiras de estrelas, nas praias, nos bares, nos martes, nos mércores. E bailan, e revíranse, e apretanse, e sudan nas cartas de papel de arroz que escribe o soldado co mínimo lápiz, nas derradeiras trincheiras, cando xa as balas escriben o seu destino. E pérdense, parten, e mudan, e flotan, arroladas polo nordés que anuncia tormenta, ou entre a neve que cubre os soños nunca cumpridos, polas rúas molladas que marcan a túa ausencia, ou cando a rozar a túa man eriza este planeta. Son, están, e chegan, dende o límite do coñecido como un verbo, un suspiro, unha letanía, para converterse nunha canción, nunha verdade, nunha promesa. Son, están, aquí, elas, palabras, estas palabras de destrucción masiva que aquí na nosa casa convértense no que susurramos oído entre as sábanas de media mañana. Estas terribles palabras que sairán da nosa boca como berros e resoarán por sempre en cada recanto da nosa vida e voltarán, como non, como aves migratorias que cruzarán o planeta en busca de nós. Sabes, debo chear unha vida, te digo, nun silencio inverso sempre a estas palabras de destrucción masiva. Muchas gracias. Un placer.
escribir que montar unha película, é unha maneira de xogar cas palabras, que cada un de vós teñese a súa ao longo